Estamos nun momento onde a terra pasa a ser un dos elementos, un dos principales problemas que ten que resolver Galicia. Para poder utilizala como ferramenta para canalizar as axudas da Unión Europea a través da PAC, como solución para incrementar a base territorial das explotacións que ten a máis pequena de toda Europa, e, por tanto, un gran problema para ser competitiva e abaratar costes, como unha fórmula de loitar contra os incendios forestales ou poñer en xestión miles de hectáreas abandonadas, e esta lei pretende xenerar ferramentas que lle den solución aos distintos problemas, de facilitar de terras explotacións en activo, de darlle unha solución aos propietarios de terras que non as cultivan nin teñen previsto ou poñelas en valor económico nos próximos anos, e en darlle unha solución a dispoñer de posibilidades económicas para aqueles persoas que non sendo agricultores nin gandeiros necesitan base territorial para poñer en marcha o seu modo de vida ou un empleo. Por tanto, é un paso importante e todo vai depender de que haxa medios económicos suficientes, medios materiales, para non volver frustrar a necesidade de poñer en valor esas máis de 600.000 hectáreas abandonadas que son un problema por seus propietarios, pero por conxunto da sociedade, o estar todos os anos tendo que destinar máis de 100 millóns de euros a pagar lumes.